en todo caso, Luis Buñuel, nas súas memorias, mi último suspiro, dicía que ante tamaña provocación non lle quedou máis remedio que agredilos. E eu creo que diante do que acaba de facer o Goberno Central e o señor Montoro en particular, vostede tiña que reivindicar os nosos dereitos como povo e defender o frontispicio autonómico que nos temos conseguido. Fada, como dicía Luis Buñuel, ante tamaña provocación non quedou máis remedio efectivamente que agredilo. E mire, vostede tiña dúas alternativas. Unha, defender ao noso povo e ao noso país, efectivamente, materializando o recurso de inconstitucionalidade, por razóns obvias das que despois vou a falar. Pero, en segundo lugar, podía facer outra cousa, ou debería de estar facendo outra cousa, que, se fora un gobernante que non confunde a Xunta de Galicia, é dicir, o goberno autonómico, con a Casa do Partido Popular, o que debería estar pedindo, cando menos, é unha moratoria na aplicación desta norma, na mentras non se resolvan os recursos inconstitucionais que se teñen interposto. Isto é o que faría un gobernante de seu deste país. E por qué? Porque, mire, un gobernante de seu non misture, vostede falou aquí, de o País Vasco e Navarra, como sabe ben, a aplicación desta norma no País Vasco e Navarra, porque non son como os seus gobernos, non son como os nosos, efectivamente, a aplicación non será ou será parcialmente. Por tanto, non xogue a confusión respecto da aplicación de esta norma. Pero que fan os gobernantes de seu que defenden o seu povo alén das camisetas que cada quen lere é que, efectivamente, diante de tamaña provocación como é invadir o artigo 27 do Estatuto de Autonomía Galego, pero tamén o artigo 40 do mesmo, o que teria que facer non por partidismos, non por pura legalidade, é defender as nosas competencias. E, efectivamente, esta norma é moi grosa porque se carga literalmente o noso xeito territorial de organizarnos. Isto falar de socioloxía do noso povo, da nosa xente, señor Rueda. E o problema, como ben sabe vostede, é que esta norma está dicindo en distintos preceptos que desaparecen as comarcas e as parroquias con personalidade xurídica propia. E como ben sabe vostede, no noso estatuto, insisto, no artigo 40, di claramente e literalmente que as parroquias e as comarcas gozarán de personalidade xurídica de ser. E cito literalmente. Por tanto, dende logo, ante tamaña provocación, non quedaría máis remedio que agredilos. E, por tanto, a agresión legal que vostede tiña era defender a invasión de competencias. Insisto, e se non quede a invasión de competencias, efectivamente, pois, acadar a moratoria aproveitándose de que outras autonomías moi rebeldes, terriblemente rebeldes, están presentando recursos de inconstitucionalidade. Pero, mire, claro que amosamos o noso desacordo co fondo da cuestión, sobre todo, señor Rueda, porque estamos nunha norma que ven directamente dictada dende Europa e é que se quere encargar absolutamente todo e é que queren vostedes, os señores e señoras do Partido Popular, facer negocio con todo. En primeiro lugar, vamos a falar dos informes que acompañan a esta norma. Primeiro, a Alternativa Galega de Esquerda non concorda con ese informe expedido polo CES, no que di que non hai que emitir informe porque, segundo di, non atinxe unha materia socioeconómica. Señor Rueda, cando estamos a falar dun impacto económico, o informe que sae da súa consellería fala de uns números que, dende logo, poden condicionar sustancialmente o noso orzamento, resulta que o CES nos diga que non ten impacto socioeconómico e que, no menos, aberrante. É mellor que se calme o CES, porque, total, para o que sirve, pois, efectivamente, as cousas están fatal. Pero, en segundo lugar, que o CES diga que non ten impacto socioeconómico unha norma que vai a supor un auténtico ERE na administración local, un auténtico ERE, señor Rueda, que vai a ter un impacto real nas economías dos municipios, home, cando menos é, dende logo, alucinante, por dicilo amablemente. Por tanto, primeira cuestión, non compartimos o que se ten dito por parte do CES respecto da innecesidade deste informe. Pero, en segundo lugar, señor Rueda, despois falaremos dos impactos económicos. Nos creemos que o informe que sae da Secretaría Xeral Técnica da Vicepresidenta da Xunta de Galicia, claro que está dicindo a verdade. Claro que di a verdade cando fala dos obxectivos da norma de Montoro, no que, por certo,
parte completamente. Fala vostede de 4 objetivos. O primero de ellos es clarificar competencias. Mire, como ya está diciendo a Cegado no seu informe, o que non hai claridade ninguna hai agora mesmo. Os concelleiros, as concelleiras, os alcaldes e as alcaldesas non saben o que poden facer. O principio administrativo de competencias perdeu o seu sentido. Non teñen competencias, xa non saben que facer. E agora, con esta norma, cando non hai claridade competencial, por tanto, ese primeiro objetivo que vostede marca no seu informe na Secretaría de Sanidade Técnica, desde logo, é tamén, cando menos, desconcertante. Agora é cando non sabemos o que podemos facer. En segundo lugar, fala vostede de racionalizar gastos. Claro, a dereita cando fala de racionalizar gastos, como a esquerda de manirrota, gastadora e demais, xa sabemos de que fala. Fala vostede de retalladas, de recortes, pero recortes para os de abaixo, para os de arriba non. Falan de retalladas. En terceiro lugar, fala vostede de garantir o control financiero e económico. E en cuarto lugar, e aquí está a verdade desta norma, a mí gustame, porque a súa consellería por lo menos é clara, entón, deixemos de xogar, non? E di literalmente, vou non ler, página 9, apartado de... Esta norma que quere favorecer a iniciativa económica privada evitando intervencións administrativas, di vostede, desproporcionadas. É de aquí a cuestión, señor Rueda. Esta é a verdade da norma de Montoro. Claro que o debate é que lles molesta a administración pública porque vostedes queren facer negocio. Eu lle agradezo que estea o señor Pazos aquí porque tamén de xurde efectivamente ese informe. Pero esta é a verdade da norma, da señor Montoro e da Partido Popular de Galicia. Por eso vostedes non recurren a norma, porque lles dá exactamente igual e porque queren seguir facendo negocios. Pero fíxese, sigo co seu informe, que é moi interesante, porque por lo menos cando un defende unha idea ten que ser claro, entón tamén pase unha nota e cito literalmente: a política orzamentaria de todos os poderes públicos, incluídos os locais, deberá adecuarse aos principios reitores da Lei Orgánica 2/2012 de 27 de abril de estabilidade orzamentaria e sostenibilidade financiera dictada no desenvolvemento do artigo 135 da Constitución Española. Ese precepto na inmutable Constitución Española que foi rápidamente modificado nunha noite de inverno. Rápidamente foron capaces de ponerse de acordo para dicir que a prioridade da ciudadanía diante de unha situación tremenda de crise é justamente pagarlle aos bancos e non prestar servicios públicos. E ese apartado no artigo 135.3 di claramente: no caso de que as administracións públicas nesnogozasen de superávit, hai concellos no noso país, no seu país, en Noruega, que teñen superávit nas súas contas, non sei se o sabe, pero hai, pois di este precepto, ainda que houbera superávit, ten que ser directamente dirixido cara a pagar esa débeda que non foi contraída nin polos concellos do noso país nin pola xente de ben deste país. Por tanto, vostedes son os auténticos vasalos dos banqueiros e dos que mandan. Por eso vostede non recurre esta norma, señor Rueda, e por eso eu certamente, xa agradezo a claridade no seu informe, porque ás veces a xente pensa que cando falamos do artigo 135 da Constitución estamos falando da lúa, pero non falamos da lúa, señor Rueda, falamos das cousas de conde, das cousas de verdade, falamos de fame, falamos de servicios públicos, falamos dos servicios da muller, dos fins, falamos da creación de emprego, falamos da posibilidade de crear empresas públicas municipais, norma que, por certo, agora a norma Montoro, ese que din que é catedrático de facenda pública, resulta que esa norma nos di que non se poden crear empresas públicas sin estar sujeito a unha serie de requisitos que, desde logo, impedirían de facto poder facelo. Por tanto, vostede está facendo o que ten que facer, efectivamente, defender os intereses de outros. Pero falo máis, esta norma é un ataque ao estado de benestar, ao estado social e ao benestar, en definitiva, da nosa xente, e é un ataque directo á democracia. Elemento sustancial, porque fíxese, nesa norma de Montoro, catedrático de facenda pública, resulta que agora de pronto hai un aloxamento entre o que era o cerne do debate político e, por tanto, democrático, que era os plenos dos nosos concellos, un aloxamento real co que vai a pasar despois. E que vai a pasar despois? Que en asuntos sustanciais importantísimos, os máis importantes seguramente do debate municipal, como son os orzamentos municipais, os plans económico-financieros, os plans de saneamento, os plans de contracción de débeda e outros, unha e sigue, agora, ainda que non acabemos a maioría necesaria, non pasa nada, porque pola porta de atrás, señor Rueda, di a norma do señor Montoro, pola porta de atrás resulta
que a Xunta de Goberno local vai a poder aprobala por sí mesmo. Si isto é democracia, está claro que vostedes e nós estamos en planetas diferentes. Pero isto, señor Rueda, non é en absoluto democrático. En absoluto democrático. Isto é aprobar pola porta de atrás e facer o que queren realmente os gobernos na Xunta de Goberno local. Pero sigamos con algunhas das cuestións. Porque eu creo que hai outro informe moi interesante que acompaña a norma, que é o informe expedido pola FEGAM. E a FEGAM é certo que, con unha extrema elegancia, di que polos postos, sin prexuízo de considerar as suxestións salientadas, informa favorable esta norma. Pero claro, señor Rueda, pero hai 10 considerandos. 10 considerandos, hai 11 preceptos na norma. Hai 10 considerandos, 11 preceptos na norma. E vamos a falar de alguma do que vostede falou. No, que hai que ler, eu digo porque senón non sabemos que falamos, eu polo menos leíno. Vostede falou, por exemplo, do artigo 10 das modificacións sustanciais. Puxo moito empeño no seu debate neste artigo. Eu vou ler o que di a FEGAM, sobre todo nese precepto. E di a FEGAM, e non te minto, páxinas 8 e 9. En canto ás modificacións sustanciais, artigo 10 do anteproxecto, consideramos que de atribuir aos informes a posibilidade de establecer as condicións e límites dentro dos que deben de desenvolverse as actividades das entidades locais, os mesmos estarían limitando a capacidade de autoorganización local, indo, di a FEGAM, máis alá da propia funcionalidade que a lei de Montoro lles otorga. A modificación que afegan a maior abundamento no financiamento da prestación dun servicio non ten por que suponer unha modificación e moito menos sustancial no exercicio da competencia no que se apoia dita prestación. Señor Rueda, nos esperamos que, sin ser unha grande cousa, as 10 consideracións, que algunas son importantes, que fai afegan nos 11 artigos que vostede presenta desta norma, sexan atendidas. Pero vamos a ir a máis cuestións, porque, como vostedes saben, pois, efectivamente, é unha norma que deixa sin capacidade de acción aos municipios en materias sustanciais. Xa se dixeron algunhas, benestar social, é dicir, servicios sociais, competencias que teñen a ver con a muller, somos a mitad da poboación, algo que intentaremos, digo, sobre todo porque os servicios próximos, PINS e demais, están radicados nas administracións locais. Pero as materias que teñen a ver co transporte, consumidores e usuarios e demais, dende logo, está claro que semella que lle estorban a esa administración dirixida polo señor Guindos e Montoros e pola Troika dende Europa que lles molesta ao Partido Popular. Sobre todo, señor Rueda, porque esta norma trae unha grandísima mentira. E que a grandísima mentira é que nos dio o señor Montoro que con a aplicación desta norma temos que evitar duplicidades, por certo. Fala tamén a FEGAM, unha consideración que non entende que duplicidades está a falar e que, en todo caso, é a propia norma a que está generando oscuridade no canto de que entendemos por unha duplicidade, FEGAM, non Alternativa Galega de Esquerda, que somos malos e perigosos, pero dicía que no canto dese aforro de máis de 8.000 millóns de euros dos que fala o señor Montoro, vostedes sabe que son absolutamente falsos. Primeiro, porque o informe Montoro, do que trae causa, que tanto se falou esta mañana aquí, di que o déficit das administracións locais é do 0,4%. É dicir, casi nada, señor Rueda. Por tanto, os concellos do noso país non son os causantes da crise, son os que nos roubaron, os bancos, non os concellos da nosa administración. Por tanto, non ten sentido que lles pagamos responsables sobre isto. Pero, en segundo lugar, se fora certo que o señor Montoro quere aforrar, se fora certo, o primeiro que tiene que facer, porque segundo a súa memoria, eu tamén leí na memoria, son de letras puras, latín e griego, señor Rueda, pero fíxese, di o señor Montoro, o custe das deputacións provinciais son 22.000 millóns de euros, fíxese vostede, 22.000 millóns de euros, pois estando diante de institucións absolutamente antidemocráticas, corruptas, caciquiles e clientelares, na lógica do señor Montoro, o primeiro que debería facer é cargarse as deputacións provinciais, se ese for o objetivo da norma de Montoro, que, como xa dixe, e suscribo as súas palabras en sentido adverso, a realidade é que queren privatizar os servicios para seguir tendo un niño de negocio e, por suposto, isto destes chicos marxistas que molestan a intervención pública e a economía está moi mal vista. O artigo 128 da Constitución tamén existe, polo de agora, señor Rueda, polo de agora. Eu xa sei que a interpretación do 135 leva col
efectos colaterais. E os efectos colaterais é que todos os principios rectores da política económica e social, entre eles o artigo 128, decaen. Por iso vostedes deron un golpe de Estado pola parte de atrás á Constitución. E por iso ese debate do 135 é moi importante. Sí, señor Rueda, non se actualice que esta é a realidade. Isto é a realidade. E se non, o que tiñan que facer é someter a referéndum esa modificación. Se era todo tan correcto, tan perfecto, luz e taquígrafos, e a votar. Ese referéndum que tanto lles molestan. Por tanto, efectivamente, esta norma é, como diría Luis Buñuel, unha auténtica provocación e vostedes deberían agredir ao señor Montoro e ao Goberno Central defendéndonos. E como? Coa legalidade, coa recurso de inconstitucionalidade e, en segundo lugar, coa petición de moratoria. Por este camino, señor Rueda, queda claro a quen defenden, aos de arriba. Gracias.